ubicación na que hoxe por hoxe temos o velatorio era o lugar que estaba proxectado para os aparcamentos dos coches. Foi un proxecto, que sufriu múltiples modificacións, todas elas de carácter minguante, todas elas para desvirtuar un proxecto que a priori cumpría o que tiña a intención de cumprir coas necesidades deste Concello, mas, finalmente rematou sendo o que? Un velatorio ubicado nos baixos daquel proxecto. Dende o BNG, o que entendemos é que Soutomaior merece unha mellora dun servizo esencial como este, e que deixemos de estar levando adiante proxectos que se demostran tristemente que pouco tempo despois de ser inaugurados, como neste caso, se amosan absolutamente insuficientes. É un máis desta lista de proxectos que a veciñanza nos está a trasladar. Aconteceu coa Galiña Azul, aconteceu co Instituto, aconteceu, como dicíamos, co tanatorio, que é obras que no canto de seren pensadas para cubrir a necesidade da veciñanza, para atender demandas obxectivas, e esta moito máis, polo que implica de sermos sensíveis a unha necesidade en momentos nos que as familias están pasando peor, pois que tristemente non cumpren esas expectativas, e a propia veciñanza, e ademais estou convencido, e constame ademais que así lle foi trasladado tamén en varias ocasións a este goberno, a que está a demandar de que isto non pode seguir así, que eses espazos non cumplen coas necesidades da veciñanza de Soutomaior e que, lóxicamente, se espera un goberno que aposte por unha mellora dun servizo que é absolutamente necesario. Por lo tanto, a isto hai que engadir a situación que temos na actualidade, verdade? Aquí trouxose, hai un ano aproximadamente, a modificación deste proxecto para transformar este velatorio que temos na actualidade nun tanatorio. Curiosamente, nós fomos terriblemente críticos con ese proxecto, xa naquel entón dixemos que ese proxecto era insuficiente, que en todo caso podería supoñer algunha mellora, digamos, para as persoas que ali operan e para as persoas que traballan, máis que de cara á veciñanza poucas melloras ia traer. E a situación, despois, se queres na réplica, podemos ver o que aconteceu, mas eu creo que ningún goberno serio e sensato pode estar satisfeito coa situación que temos hoxe enriba da mesa, coa, digamos, desaxuste que existe entre a normativa que temos no Concello e a realidade que temos nesas obras, e, polo tanto, creo que é o momento de dar un paso, é o momento de poñer o servizo de tanatorio do Concello de Soutomaior á altura da demanda dos veciños, e agardamos que, ademais, o podamos facer entre todos como unha proposta unánime, como unánime consideramos que é a demanda da veciñanza. Aquel proxecto precisamente enterrouse máis do que estaba establecido para que quedara integrado na paisaxe. Foi feito a propósito, pode gustar, non gustar, pero precisamente para que pasara desapercibido na paisaxe. Ben, é de agradecer a sensibilidade deste goberno local coa paisaxe, a vida conta de que a parte de atrás estivo convertido nunha escombrera, absolutamente, con depósitos de piche do Concello, xusto detrás do tanatorio, con escombros variados ali, e aí semella que a sensibilidade é selectiva. Sorprende tamén a sensibilidade coa paisaxe deste alcalde, cando hai anos que hai unha pintada nazi, fascista, e aínda non se resolveu esta situación, como acontece, por exemplo, en outros sitios. Entón, agradecemos a sensibilidade deste alcalde co tanatorio, o velatorio, perdón, cando se trata de poñelo como argumento para dar unha resposta ás necesidades dos veciños, se ademais fose quen este grupo de goberno de trasladala a que non se convirta aquilo nunha escombreira de material de refugallo municipal, e xa se ademais de todo isto fose capaz de limpiar as pintadas fascistas deste Concello, xa sería de verdade para nota. Polo tanto, se o problema, señores do Partido Popular e señoras, é a cuestión de integración, non se preocupen, nós temos ferramentas para trasladar 20 proxectos, cada un mellor que outro, integrado na paisaxe. Se demostra este grupo de goberno que é incapaz de buscar unha cuestión, digamos, un proxecto urbanístico de integración dun velatorio na paisaxe, pois alá cada quen coa explicitidade,
coa que amose a súa incapacidade. Nos, dende logo, podemos trasladar 20, É cuestión de buscar, ter un pouquinho de sensibilidade con estas cousas, a non ser que esteamos a lidar, digamos, co debate de sempre, verdade? É dicir, converter unha decisión política, digamos, justificala en cuestións técnicas. Non é a paisaxe, non é o volume, é simplemente que este goberno municipal non considera iso unha prioridade. Iso non é unha cuestión técnica, é unha cuestión ideolóxica. E iso é lexítimo. Que un goberno decida legitimamente establecer prioridades é o que se debe facer nun goberno. Simplemente nos creemos que, digamos, dar un bo servizo a ese respecto, un servicio mellorado, tal cal está a denunciar a veciñanza, pois debe ser unha prioridade para un goberno. E o grupo de goberno considera que non. Ese é o debate. Entón, eu creo que se agradece unha certa franqueza, non? A hora de decir as cousas. Falar con certa claridade para que a veciñanza o entenda. E, polo tanto, aquí a cuestión non estamos a falar nin sequera dunha cuestión de ocupación. Por certo, convenio coa Comunidade de Montes, aledámonos de verdad que se respete ese convenio. Aledámonos porque se faláramos de incumprimentos de convenios coa Comunidade de Montes, pois igual habería moito que falar, ademais, en concreto con esa mesma comunidade. Alédanos tamén saber que se está resolvendo afortunadamente. Non nos importou incumprir eses convenios durante, as demandas, cando menos atendelas durante tantísimos meses, durante tantísimos anos, e que agora se argumente iso tamén como convenio. Non deixa de ser, simpático. Cuestión, unha cousa é a ocupación que teña ese velatorio, que en efecto, as demandas que pode haber, e incluso o número de salas, eu creo que nos sobrarían máis salas. Estamos a falar do servizo que lle estamos a dar ás familias que teñen que velar ali os seus familiares defuntos. Estamos a falar de que non podemos ter a dúcias, senón en ocasións centos de persoas apelotonadas, apiñocadas neses corredores. Estamos a falar de que non é de recibo que no verán ali se acaden temperaturas absolutamente inasumíveis. Estamos a falar de que non é de recibo que haxa pingueiras ali nese velatorio mentre as familias están a pasar un momento tan dramático. E estamos a falar de dar un servizo. Que haxa espazos nos que a familia poida pasar un momento que é especialmente duro nas mellores condicións posibles. E se ademais temos que facer, ou estamos nun proceso de investir en convertirlo nun tanatorio, pois creo que sería un bon momento para prestar servizos que, insistimos, trasládanos a nós, pero tamén vos lo trasladan a vos. Coñecédelo de primeira man. Sabedes de sobra que hai moitas familias que se están a queixar de que o servizo, non falamos de capacidade nin de ocupación, que se cadra é un debate que se podería dar tamén, e no que, por suposto, estamos dispostos a chegar a acordos. Estamos a falar do servizo que se presta a familia. Se unha familia que ten que pasar por un trago como que implica o falecemento dun familiar, nese tanatorio, nese velatorio, está na mellor das circunstancias. Ou se non podemos, digamos, mellorar, por certo, con investimentos que eu creo que non implicarían bancarrotas para ninguén. Entón, a cuestión eu creo que non é nin integración da paisaxe, nin de volumen, nin de que sexan proxectos bonitos ou feos. É unha decisión política, lexítima, que adopta o grupo de goberno e que nós simplemente non compartimos. Nós consideramos que iso debe ser unha prioridade deste Concello e con esa vontade traemos aquí. Creíamos que de verdade, cando menos poderíamos ter algún tipo de achega, negociación, aproximación. Se unha vez máis o que atopamos é o rodillo, pois nada, simplemente nos creamos que isto sería positivo para a veciñanza e lamentamos profundamente que o grupo de goberno considere o contrario. Esa é a nosa postura e vamos a seguir mantendo e, por lo tanto, imos a votar en contra desta moción. Non teño máis que explicar.